que nomeaba un seu representante, pero non eran poderes municipais como os entendemos hoxe. Hoxe temos o municipio abarca todo o territorio. Neste momento só o municipio estaba instalado en certas cidades e vilas. Pois en Ourense, pois, a cidade de Ourense, a vila de Allariz, Rivadavia, Verín, só había en eses lugares institucións municipais. Bueno, outra documentación moi interesante que atopamos nos arquivos históricos provinciais e que un pouco é a estrela de todos, porque hasta aquí, digamos, hasta aquí, fondos de mosteiros, de familias, ou de institucións religiosas, por ser máis xenérico, de familias e de concellos, eso é algo no que este arquivo especialmente rico. O arquivo histórico provincial de Ourense en relación a outros de Galicia e de España. No que se refire a esta documentación que imos ver agora, pues, digamos, un tipo de documentación que imos atopar en prácticamente todos os arquivos históricos provinciais españoles, que son os protocolos notariais e o catastro de Ensenada.